Eras unha vez un rapaz que vivía de contar historias polos pobos e tabernas a cambio duns pesos para el e máis a súa familia. Un día, despois dunha actuación, escoitou falar dun tesouro dunha moura acochado nun outeiro e decidiu ir buscalo. Ao amencer, subiu pola fraga na procura duns penedos onde dicían que a fada descansaba despois de vixiar o tesouro. Ando pola fraga, viuse perdido cando caía a noite. De súpeto ao lonxe, albiscou unha luz e decidiu achegarse a ver se o acollía. Cando estivo preto da luz, viu unha muller. Era moi fermosa, tiña un cabelo louro moi longo e medía 3 metros. Sí, o contacontos atopara a moura. A fada, sen quitar os ollos do lume, díxolle: «Sei a que ves, ti queres o meu tesouro, mas para levalo terás que pasar unha proba. Coñezo a túa habilidade para contar contos, e se es quen de contar un do que goste, o tesouro teu será». A primeira noite relatou máis de 20 contos, mentre se quentaba o lume. Ningunha das historias que lle contou a fada conseguiron o seu obxectivo, e ao amencer o contacontos quedou dormido. A moura, tras esa noite, namorou daquel home e cando chegou o día o viu dormido, desapareceu para coidar do seu tesouro. Ao día seguinte, cando chegou a noite e o home espertou, de novo apareceu a moura. A fada pediulle que lle contara máis contos e o home voltou de novo coas súas historias. Pasado a esa noite, o home canso voltou quedar dormido e cando saíu o sol, a moura marchou. Así ocorreu día tras día. O home decatouse entón de que caíra nunha trampa da moura e que aí ía ficar toda a vida contándolle historias sen obter tesouro algún. Aquela noite precisa, o home fixo como se bebía o que a fada lle daba e ao amencer, cando a moura desapareceu, fuxiu, voltando á súa casa. Cando chegou ao seu pobo, todo mudara moito. Extrañado, preguntoulle a unha veciña, e esta díxolle que a súa muller morrera había 10 anos e que o fillo migrara lonxe para gañarse a vida. O contacontos levaba fora 20 anos. Tristeiro, mais xa sen ren que perder, o home voltou coa fada no outeiro, a noite seguinte como se nada pasara, e así quedou ata o final dos seus días, facendo feliz a moura, mentres lle contaba contos todas as noites. Mira, hola, bons días, cantas entradas que hai? Dúas. Dúas, infantil ou adulto? Un infantil e outro adulto. Vale, moi ben, unha, dúas. Despois póñome aquí, corto a entrada e digo: benvido ao paraíso do palleirizo. Ves? Benvido ao paraíso do palleirizo. Chámome Anxo Abelino, Moure, dos Mouros, e Abelino das Abeleiras. Nací en Ourense, pero son de Chantada, criei-me entre este río Miño e a Serra do Faro, e adiqueime a moitas cousas, son viñateiro, adegueiro, adiqueime a agricultura, adiqueime a ser guindastreiro, recoller coches con a grúa, a ser contable, adiqueime a vender zapatos en Ourense,
Entonces, dende fai xa 30 e pico anos, milito nos movementos de defensa dos dereitos humanos e nos movementos ecologistas, nas ONGs de cooperación, con diversas e distintas propostas, e o meu traballo fundamental é contar historias. Contar historias que coiden da terra, contar historias que denuncien as injusticias sociais, que denuncien a pobreza e a desigualdade, e contar historias que enraícen no corazón dos nenos como árbores para poñer en valor eso, os nosos bosques, o contorno natural, o noso río, as nubes, a chuvia, todo o que, grazas ao que vivimos. Creo que o bon contacontos o que fai simplemente traducir a lingua das árbores, a fala do vento, o canto da auga, ao idioma dos humanos, para que aprendan a reconciliarse, a recoñecela nas súas raíces. O vento corre livre em oração. O primeiro conto que me contaban a min, evidentemente, é a historia de Chantada, que sabes que dicen que viña a nai do Demo e o Demo nunha vasoira, e ao pasar por aquí, pola ribeira, por onde estamos aquí, por a ribeira de San Fiz, a nai viña lle rifando todo o tempo e o diaño botouna fora da vasoira e dixolle: hai ficas, Chantada. Por lo tanto, Chantada é o lugar da nai do Demo. O carballo con botas. Isto era un carballo que estaba triste porque as súas amigas arderan nun incendio. E unha bota que non lle gustaba a guerra fuxiu dos pés do soldado. O meu conto favorito é O varón rampante, o varón trepador, de Italo Calvino, a historia porque son moi como el, dun rapaz que aos 12 anos súbese a un árbore e nunca baixa delas por cabezonería. Eu moitas veces penso que a uns anos me subí a un árbore, que é a árbore da loita pola defensa da natureza, pola solidaridade, e mira que me teñen proposto baixar, e ainda non baixei, eu son un varón trepador. Contacontos non creo que o sexa, e que ao final todos somos, calquera traballo que facemos estamos contando un conto. Calquer traballo que facemos, como o cesteiro que fixo este cesto, está creando unha historia, entonces podo considerarme contacontos, pero prefiro que me chamen ecoloxista. Así, a maior parte dos meus personaxes teñen forma de loba, de lobo, teñen forma de teixo, de aciñeira, de bidueira, de buxo. Os proxectos futuros suelen ser proxectos do pasado. Entón, o que máis me emociona neste momento son dos, non? Recuperar a embarcación tradicional a través dos contos, das historias, recuperar a relación dos nenas e dos nenos, pero tamén dos adultos co río, a través dos contos de xacias, das mulleres peixe, das mouras do río, e todo cruzando nesta barca tradicional, nesta barca da pousa e tamén en Batuxos. Recuperar ese xeito de relación, os contos do barqueiro. E despois, o meu proxecto, tal vez máis, que máis ilusión teño, é unha especie de Carballolandia, un parque temático sobre as árbores, sobre os carballos, unha chousa de 15.000 metros, de 31.000 metros cadrados, que ten un regatiño, e intentar poñer en valor a árbore autóctona, cun bosque comestible, un teixedal, un abeleiral dos abelinos. A bandeira verde e sagrada. Cándido Pazó, Kiko Caraval, a grande Paula Carballeira e, sobre todo, o Celsiño, que para mí é o grande contacontos galego, son as miñas referencias. Chegam aos céus e ficam presas na nossa bandeira. E dançando no silêncio, como que nunca. O primeiro conto que lembro é un dun raposo e o lobo. Sempre hai esa loita entre eses animais. O raposo queda de listo e o lobo, que ten máis forza que el, queda de inocente.
Entón eu vía que nos contos, sobre todo nos que aparecía o raposo, casi sempre se buscaba, cando era contra o lobo, de que gañara o raposo, pero cando era contra o home, que perdera o raposo. E debía ser un pouco como xustiza poética, como o raposo é tan fino aselando as galiñas, pois a cambio ti resarceste deixando quedar mal nos contos. Eu nacín máis ou menos a 1 kilómetro de aquí, de onde estamos, que isto é agora a Horta de Vales, que antes era a Leira de Vales. Aquí botaban millo, patacas e fabas. E nací nunha casa cando aínda se nacía nas casas. Para min, e para o oficio de narrador, son moi importantes os procesos. E hoxe en día é o que máis boto de menos. Ti podes ganar a vida entendendo como ganar cartos para vivir e podes acceder ás cousas que queiras mercar, pero eso non quere decir que teñas un coñecemento de onde veñen esas cousas. A sociedade tradicional, a sociedade agraria, tiña un coñecemento perfecto dos cartos que levaban no peto, de onde viñan e para que iban ser usados. O noso coñecemento é moito máis relativo, co cal é un empobrecemento e é unha perda con respecto ao mundo, non? Pode che dar igual unha cousa ca outra se non conoces nin o orixe, nin o traballo que leva detrás. O meu oficio é de narrador oral, ou tamén como se lle chama popularmente contacontos. É un oficio que ten moito que ver, polo menos en como eu o fago, coa memoria colectiva. Quen me contaba a min? O sea, de quen eu tiña a motivación deste oficio? E aí a resposta veume, instantánea, sobre todo miña avoa, Carmen Guerra González. Pero miña avoa non me contaba contos. Miña avoa o que me contaba era a súa vida de tendeira, a súa vida de criada de servir emigrada en Buenos Aires. Esas todas cousas eu levábaas dentro. Eu non, hasta ese momento que me fixen a pregunta, non era consciente do valor que para min tiñan. Unha vez que fun consciente, tamén fun consciente de que o que máis me interesou sempre era contar ou escoitar as cousas que me contaba a xente maior de como foran as súas vidas. E a partir de aí viña o lazo directo coa narración oral e coa profesión. Por eso hoxe en día eu cando conto, hasta cando conto un conto, localizo e poño en boca de xente que me contou ou ben de xente que eu coñezo. O proceso para contar un conto, no meu caso, tende moito a ser un proceso natural, nada un proceso de estudio concienciudo ou de técnica. O que fago é contalo nos sitios onde eu coloquialmente conto a vida. Pero despois o que máis conto son precisamente historias de vida. E esas estou nas recollendo diariamente. Eu non sei a día de hoxe decir se en algún momento, vendo a contadores profesionais, eu me atrevería a querelo facer, pero no meu caso foi porque tiven a ocasión, ofrecéronme contar contos na Casa da Xuventude en Lalín, facer 2 sesións e aí empezou todo. Se algo ten de bo este oficio que unha cousa escoitada unha vez se é boa, non se gasta. E a min gústame que as cousas non se gasten.
porque cando as cousas non se gastan é porque nos sirven. Entón a pregunta é para que nos sirven. E eu penso que basicamente nos sirven para estar xuntos, e para estimarnos, e para entender o que é pois a ética dentro da vida da comunidade, como se vai valorando a través dos feitos que foron sucedendo, e descubrir tamén como cada comunidade ten as súas personaxes e vai facendo a súa intrahistoria a través delas. Cantade todos en roda, cantade todos en roda, e eu non quero que aquí cante outro que veña de fora. Ai, le, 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 ai, le, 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 le. O pandeiro toca de e as ferriñas danlle o son, e as meniñas que o tocan e darle esta terra son. Ay, le, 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 ay, le, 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 le. Acceso aos libros sempre tes, pero para min o importante é ter acceso a esta xente. Pasaría sin ler. Se me puxeran no dilema de ou ler ou estar con elas. Meus plans de futuro son plans de presente. Teño pensado seguir neste oficio, xe é un oficio de vida. Chatarra, pero esto es poquito, ¿eh? Coñecímonos nun día de neve que el probablemente non se lembre, aparecendo, camiñando por Garabelos, que íamos cortar unha estrada para salvar un feixe de carballos que se chamaba os carballos do Herdeiro, nos carballos de barrio, nas terras de Carballedo, onde quería pasar a ampliación da Nacional 540, e Celsiño era un mozo ecoloxista, xa era un vello, un anciano xa daquelas. Entón, aí o coñecín, un xoven loitador da defensa do medio ambiente, e desto ten que haber, pois, probablemente hai 29 anos. Sí, recordo que eran uns carballos moi impresionantes. É un día de neve moi impresionante. E alá nos puxemos unha chea de xente que daquelas viñamos de todo Galicia, porque había unha chea de asociacións ecoloxistas polo país adiante, e cada unha apoiaba ás outras cando se necesitaba. Foi unha época moi bonita na que eu aprendín a maior parte do que sei, con xente así xenerosa como eras ti. Botar raíces, sentir as árbores, os bosques, a fala das montañas e o canto dos ríos, para min só ten que escoitar un conto de don Celso Fernández San Martín, por aí que falan as montañas. Creo que o documental non é para eso, para que nos sabemos ti e máis eu así desa maneira. Penso que toda a narración oral nalgún punto conflúe, nalgún punto se toca. E nalgún punto diverse tamén moito, porque hai moitos estilos de narración oral, tanto de xeito de contar como de contidos das cousas que se contan. Conversemos ti e eu moito nas preocupacións fundamentais. De feito, os dous vimos do mundo do ecoloxismo, e ti tópalo na pedagogía esa que levas para as aulas cos contos que creas, e eu topo nas maneiras de me contar a natureza e o ciclo do ano da xente máis vella coa que eu falo. Se ten futuro falar,
se ten futuro contarnos cousas. Outra cousa é que os contos tiñan unha relación máis de donde nós os mamamos, non? Unha relación máis presencial, máis de proximidade, máis de convivencia. Desde que a maior parte da comunicación diaria nas persoas se dá a través das redes, os códigos son distintos. Incluso eu percibo unha merma importante na riqueza lingüística. Supoño que todo eso condicionará o modo en que se conte ou o modo en que se conta e condiciona, por suposto, o que se conta, non? A min sígueme gustando contar basado en experiencias directas, en memorias de vida. Non sei que lle parece aquí a Anxo. A ver, eu conto como espectáculo, tal como está agora, non sei se terá futuro, se variará, se rematará convertíndose nesto que é agora, de luces, bases sonoras. O que si teño claro que o conto sobrevivirá, porque o conto, cando xantamos, cando tomamos un café, cando imos tomar unhas cuncas, estamos contando. Cando falamos con nenos, estamos contando. E eu que, para min, o conto é unha ferramenta de loita, unha arma máis para loitar pola defensa da natureza, para min o conto en calquer formato, desde un WhatsApp hasta un conto nunha lareira, pois, claro que ten futuro. Eu sigo crendo que o conto como ferramenta pedagóxica ten máis futuro que calquer libro de pedagogía que existe. Salvo aqueles libros de pedagogía que recollan que os contos son unha boa pedagogía. Salvo aqueles contos que recollan que os libros de pedagogía que recollen contos son un bo libro de pedagogía que é sobre eso mismo. O lugariño de sobra é moi digno de querer. Que aparece un árbore. En un loureiro no medio calume hacen arder. Vivía un contador encima dun árbore a que todo o mundo lle preguntaba polas mañás, polas tardes e polas noites. Vamos chamarlle Celsiña, ou Celsiña, ou Celso, ou Pepe. Celso, que soñou ese bosque? Hoxe díxome que se namorou un teixo dunha vidueira. Ai, Celso, que soñou ese bosque? Que pelexou un cibro cun salgueiro. Celso, que soñou ese bosque? Hoxe faloume da señora Hortensia, que vive nas montañas de Zobra cunha barquiña con forma de nube, cando necesitamos agua timolle que decir unha poesía. Celso, que soñou ese bosque? Hoxe o bosque tivo un pesadelo. Ardía o bosque e a mañán seguinte o pesadelo fíxose realidade. Adeus a fraga de Catasós. Todos os habitantes decidiron fuxir. Menos Celso, que dixo non. Lembrándose a historia da señora Hortensia, saltou da árbore, empezou a camiñar, atravesou os ríos, escalou a montaña e chegou onde a nube e díxolle unha poesía. Nunha pola de sobreira, alguén berra esperanza. Señora Hortensia, deteña a fera endiañada, que morre o lume e que naza a vida nos seus ollos, miña amiga. Nese intre, esvarou unha nube dende o Candán e empezou a chover. E choveu, e non parou de chover. Remataron os incendios e dende aquelas, Celso seguiu encima dun árbore traducindo o soño dos bosques a lingua dos humanos. E a señora Hortensia, que a súa nube, regando, como dice Celso, as hortas, as patacas, as cebolas, e enchendo as fontes. E o león está enfermo e manda chamar aos animais todos para que lle veñan dar un remedio. E entra primeiro o lobo e dille, mire, o millor que lle hai para o que usted ten, usted o que ten é reuma. O millor que hai son tomar unhas sopas de carne de raposa. Eso é mau de santo. Bueno, que pasa o seguinte,
E era a raposa que estaba fora e escoitou. Entón dille ao león: se sei que usted o que lle dixeron é que o que mellor ben lle vai facer po mal que usted ten son unhas sopas da miña carne, pero ainda lle dixo dun remedio millor, e é botar por riba do lombo unha pelica de lobo recién esfolado. E marchou, mandou chamar ao lobo, e non o esfola ali de arriba a baixo, e bota a pelica en riba, e marcha o lobo ouveando, e a raposa desde fora dille: ei, tío das calzas vermellas, conte as súas e deixa as alleas. Ese é o conto. Vou-te levar aquí a un sitio que na cima deste monte ha hecho unha lenda dunha moura que garda un tesouro. Vamos a lá, que se eu son mouro, o mellor tesouro é para mí. Eu que sei. Pero vai sacando. Moi interesado. Vai sacando. Nas cascatas milenares, aromas de carvalho e azevinho, ouço sereias em seus cantares, entre os recantos do rio Minho. O vento espalha orações, são desejos.